Son Lorena, teño 32 anos, son de Bamonde e son mestra de Educación Especial. Como naceu en min a vocación de ser mestra? Pois nun inicio non quería ser mestra. Eu quería facer pedagogía, logo non me deixaban facelo, pero si sempre a idea de poder aportar algo á sociedade. E aí maticei un pouquiño máis, empecei o grado de mestra de Educación Primaria e logo xa me empecei a decantar un pouquiño máis pola Educación Especial. Aínda que a veces o meu traballo é moi frustrante porque os obxectivos cos nenos en Educación Especial son moi pequeniños ou moi cortiños, chegar a acadalos en algún momento. Iso é o que máis me gusta, poder axudarlles e poder axudar ás familias, que a veces tampouco ven moita luz. Na educación non se percibe tanto a diferencia entre o traballo dun home e unha muller porque somos a maioría mulleres. Creo que a maternidade condiciona a vida profesional das mulleres. Por exemplo, se queremos facer algún curso de formación no caso dos mestres, vai a ser polas tardes, eu vou a depender de que a miña parella ou de algún servicio que nos ofrezca, en este caso o Concello, teña para poder deixar o meu fillo, porque senón non poderei facelo. Antes de traballar desde a casa, estuve nas listas de sustitución e me chamaban de toda Galicia. Entón, collía a maleta, deixaba a miña avoa, que agora mesmo ten 77 anos, e marchaba, me buscaba a vida ali. Entón, duro por ter que marchar e quizás deixala sola e a veces preocupada por si lle pasaba algo, pero ao mesmo tempo tamén é moi gratificante, moi reconfortante, porque aprendes moito e coñeces moita xente, compartes con xente que é de outros sitios, con outras tradicións, non en toda Galicia temos a mesma vida que aquí, no Concello de Begonte. Se cuido a miña avoa, eu creo que nos cuidamos mutuamente, non? A raíz de que faleceron meus pais, quedamos as dúas solas aquí en Bamonde, ainda que temos máis familia, pero quedamos as dúas vivindo xuntas dende hai 15 anos. O que me gustaría que o meu fillo sentise ao ver este vídeo, orgullo. Decir, a miña nai é unha loitadora, é traballadora, está moi orgullosa das súas raíces e da súa familia.